Benvidos a Tanto Gusto, regresamos a Pepe Pallá na rúa Cardenal Pallá número 8, que a nova aventura de Pepe Calvo, un traballador desto da hostelaría dende hai moito tempo. Pepe, Tanto Gusto. Hola, que tal? Moi boas. Cantos anos levas ti traballando nesto de hostelería? En hostelería levamos traballando, pois agora mismo 21 anos. 21 anos? 21 anos, Mi eu madriña. levo 21 anos traballando en hostelería. O máis coñecido é a faceta de Casa Pepe, non? Que foi así como primeiro gran éxito, pero bueno, non se pode vivir dos éxitos e había que renovarse e por eso naceu este Pepe Pallá. Hoxe, por exemplo, temos un exemplo do que poden ser un menú, non? Porque aquí en Pepe Pallá, a diferencia de Casa Pepe, non confundamos conceptos, aquí hai un menú de mediodía. Hai un menú de mediodía, que son variables e que se fan todos os días un menú. De feito, empezamos a traballar a 9 da mañán para que ese menú estea preparado para unha do mediodía. Sempre tedes a vista posta no mercado de abastos, Sempre, todos os días. sobre todo para o segundo, para o prato importante, para o prato forte, non? Bueno, ainda que aquí o primeiro tampouco é suave. Non é suaveciño, non, a verdad que non. Empezamos con un espaguete a carbonara e despois rematamos con uns chipiróns feitos sobre unha base, unha tempura de pataca e unhas hortalizas por debaixo. Mira, e cunha tinta. O que é poñer ben as cousas, porque uns chipiróns podense poñer de calquera xeito e estar ricos igual, porque a materia prima é a que é, pero tamén a comida entra polos ollos. Pola vista, polo traballo e pola xente. Es un equipo na cociña, por exemplo, tes xente nova, xente que aporta, non, frescura. Despois de tantos anos, ás veces tamén hai que escoitar o que ten que contar a xente nova. Sí, aparte de escoitala, que eles che vayan enseñando un pouquiño como son as novas formas de cociñar, non? E apostar un pouquiño tamén pola xente nova. Como vos dixestes antes, pois eso, renovarse un pouquiño, non? Na hora da cociña. Ora a cociña xa non é ao mesmo tempo de patacas, xa non é ao mesmo tempo de verduras. Non ten nada que ver. A cociña en sí ten que funcionar, digamos que ser moito máis ágil e moito máis vistosa a hora de comer. Este é un exemplo dun menú do día, dun menú dos que se ofrecen de luns a venres, porque Casa Pepe abre todos os días, excepto a tarde dos domingos. Digo Casa Pepe, Pepe Pallá, perdón, Pepe Pallá. Temos que acostumar, que hai moi pouquiño que abrichedes, e ainda temos que acostumarnos a que isto é Pepe Pallá, Cardenal Pallá número 8. Pois abres todos os días, excepto a tarde dos domingos. Justamente. E de luns a venres hai un menú do día. Un menú do día por 12 euros, un menú do día no que se pode pedir a metade do menú, medio menú, e aí costa 6,50. 6,50, sí, un único plato. Hoxe, por exemplo, teñamos estos espaguetis a carbonara, que é algo, supoño que tamén buscades elaboracións que lle gusten a todo o mundo, non? Sí, é que non sean moi cansinas tampouco. A hora de que ti veñas a comer, por exemplo, se só te apetece un prato, pois eso, que podes entre un peixe e unha pasta, por exemplo. Os espaguetis non son o máis axeitado para comer en televisión, Non. Non son o máis axeitado, pero bueno, imos facelo. Vamos facer un esforzo. Non son o máis axeitado por eso, están moi ricos para o meu gusto, porque non están bañados en nata. Sí, nos intentamos que as cousas leven o menos produtos, natas, queixos, donde ti teñas que cambiar os sabores ás cousas. Intentamos que o produto sea en sí o produto que compres, o que estás comendo, non? Despois, porque moita xente que comemos fora ás veces, comes fora, pero despois segues a túa vida, tens que ir a traballar. Entón, claro, se te metes no corpo un platazo de espaguetis bañados en nata e tens que ir traballando, bueno, queres morrer. Claro, despois vais a facer moi larga a segunda parte da xornada. Claro. Total, si tedes si queredes un menú totalmente equilibrado, tedelo aquí en Pepe Pallá, porque hoxe, por exemplo, o exemplo bo do día de hoxe é que de primeiro hai un hidrato, están estes espaguetis que, bueno, que un hidrato sempre é algo, bueno, máis pesado, pero algo máis lixeiriño son despois a compensación con eses
Con eses chipiróns. Con ese chipirón, con esas verduriñas e con esa crema de pataca, ca súa tinta do chipirón. E ao revés, outro día, pois o mellor, o segundo é unha lubina con as patacas ou unha carne. Sí, Optades máis por peixes, non no segundo? No, optamos, depende dos días da praza. Nós martes e xoves optamos máis polo peixe. Eso é o que me sonaba a mí, Sí. No, despois de lunes a viernes, o sea, lunes, miércoles e viernes optamos máis pola carne. Pola carne, ben. Sí, porque é unha cousa que, bueno, temos moito millón máis fresca seguramente, polo tema de matar que se mata lunes, normalmente, claro, optamos máis polo tema da carne. Tamén, para que unha cousa non sea moi repetitiva ni moi cansina. Intentamos ter eso, pois un pouco de hidratos de carbón, un pouco de peixe, un pouco de proteína. Claro. Entón, o mellor, o día da carne de primeiro é unha crema, un pouco para compensar. Claro, para asustar un pouquinho tamén o que é a cantidade de comida para unha persoa, porque senón pode ser moita carne. Se ti, por exemplo, lle metes unha pasta e despois ainda lle metes un só lombo de porco con unha crema de pataca, seguramente non acabarías comendo todo. Non é necesario, non é necesario. A proposta era eso, uns espaguetis a carbonara, despois temos estes chipiróns que entran polos ollos, cun pouquiño de verduriña, a verdade teñen unha pintaza, teñen unha auténtica pintaza. Isto casi parece un prato para poñer nunha carta. Casi podría ser, sí. O que pasa que, bueno, nos elaborámoslos así sobre unhas bases de pementos tamén, que os facemos nós aí durante 4 horas aí nun forno a baixa temperatura, sí que podría ser. O que pasa que, bueno, pensamos que o tema da plaza pois nos dá estes xogos, estas facilidades para hora de ti probarte un plato. Que rico está, Pepe. Os calamares, os chipiróns, están deliciosos con esta crema de pataquiñas. Isto que me dicías son estos pementos que deixades no forno? Sí, eso é un papel de pemento do piquillo que facemos a baixa temperatura durante 4 horas. Pero ten moitísimo sabor. Sí, porque é 100% pemento do piquillo, todo triturado, facémoslo nunha base de papel de cociña e eso. Claro, non vedes, unha cousiña como moi delicada, pero claro, que parece unha pel, casi parece unha pel. É como se fora unha folla dun papel, sí. Mételo na boca. Todo un sabor de pemento de piquillo. Son de pemento de piquillo de lodosa. É delicioso. Pois isto é un menú, isto non é nada, isto, máis postre, non? Máis un postre, sí. Son postre 12 casero euros. que temos, sí. Por exemplo, que podedes ter no menú de postre caseiro? No menú podemos ter unha tarta de queixo, un flan ou un poquinho de arroz con leite. Ah, está estupendo. Sí, podemos ter eso. Despois, cara ao grau, pues, intentaremos facer algo que sea con algunha fruta xelada, algo bañado, pues, posiblemente con algúns yogures, cousas destas. Que rico. Que apetece máis cando xa chega o tempo do verán, xeados ou... Claro, sí, neste tempo, pues, ahora mesmo, pues, buscamos un poquinho de hidrato por culpa de que, bueno, ainda está o tempo fresco e tal, necesitas algo caluroso, digamos. Pois esta era unha proposta para o día de hoxe, unha proposta suposta de menú. O primeiro consistiría este menú, insisto, téñeno todos os días de luns a venres, o mediodía. A primeira proposta, se a partir da 1 da tarde, a primeira proposta sería uns espaguetis a carbonara, despois uns chipiróns cunha crema de pataca, cunhas follas de pemento do piquillo, unhas verduriñas salteadas e unha crema dos propios chipiróns. O prezo serían 12 euros, pero se lle fai moito e o mellor simplemente cos chipiróns e o postre xa comen ou cos espaguetis serían 6,50 euros. Isto é o menú, insisto, está de luns a venres, o mediodía, todos os días. Pero despois hai unha carta. Sí, temos aí unha pequena carta. Unha pequena, dis? Unha pequena carta onde, bueno, vamos facendo así algunhas cousiñas. Temos un plato estrella, que para min pareceme que é moi rico, que se chama hamburguesa. Ah, isto tédelo en carta, estou vendo. Sí, tédelo en carta, que o vamos promocionando para que a xente vaya probando. Este tédelo en carta. Sí. Este é estupendo. Ah, pois eu xa me fixe moi fan deste, Isto cando viñades pedides luriñas con crema de pataca, papel de piquillos e mollo de tinta. Moi rico. Hamburguesa. Hamburguesa. Hamburguesa aparte está moi ben de prezo. Hamburguesa. Creemos que sí. Son 250 gramos de ternera, 100%.
facémolas cun pan de bola, totalmente, nada de pan de hamburguesa normal, Sí. e facémolo sobre un pouco de queixo, máis uns pementos do piquillo. É que a ver, que non se me enfade ninguén, pero si tomas unha hamburguesa de tenreira galega, non unha Tenreira galega, sí. boa hamburguesa, con unha cantidade, unha calidade, e a metes nese pan que ás veces é de plástico, Sí, por eso É que intentamos mátalo. que, claro, que o noso panadeiro nos Claro. faga unhas boliñas. Unhas boliñas. Nos, normalmente, pues, todos os días da semana, pues eso, temos unhas boliñas que nos fai o panadeiro para telas nun pan diferente. hamburguesa da casa, 250 gramos de tenreira galega, con piquillos e cheddar gratinado, 6,50 €. Sí, Estou pensando, pides un auga, non? Porque senón é que parece que eu estou aquí a promocionar as bebidas alcohólicas, Sí. pides unha caña ou un viño e por menos de 10 € tamén comes. comes perfectísimamente. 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 Ou se non, algunha tostada tamén da casa. Ui, as tostadas, pero As aquí tostadas da casa- aquí ti xa sabes o que te fas, que xa ves de Casa Pepe e Claro. ali as había moi ricas, Sí, aquí facemos outras diferentes, non ten nada que ver con embutido, é todo un poquinho máis de cociña, e eso, elaborando un poquinho máis, con... O sea, a tostada máis cara que tes, que costa 9 €, é de xamón ibérico. Sí, pero o xamón ibérico aínda non é o máis problemático. O máis problemático é encontrar a seta que é a A shiitake, sí. A shiitake, que non é unha seta que haxa moi a menudamente, é necesario, pois, eso, buscalas bastantes veces. Pero bueno, por debaixo dos 9 €, desde 7 Sí. xa hai tostas. Por exemplo, as torradas de anchoas, boqueróns e piquillos. De cordón ibérico, mazá confitada e foie. Eso Isto... é unha cousa contundente, co seu bacaladiño e co súa compota de mazán. Claro, porque de bacallao vamos agora. De rúcula, bacallao confitado e alioli. Sí, De raxo, setas, o allo e arzúa, e queixo de é arzúa. queixo de Arzúa. De polvo e San Simón. De polvo e San Simón. Sí, O sea, podo vir peregrinando aquí por esta tosta. E a dicíamos, xamón ibérico, shiitake e mozzarella. mozzarella. Que ben pensada está esta tosta, porque, por exemplo, a mozzarella non é dos queixos que máis sabor teñen un Sí. sabor suave e moi rico, e como o shiitake xa de por sí ten tamén sabor, e o xamón ibérico, sobre todo a grasiña, que é Que é o seu jugo. bueno, unha pintaza. O certo é que a media de todos os pratos que tes aquí, bueno, a media é menos de 10 €. Sí, Menos. Intentamos que o local, cando veñas, pois eso, sea unha cousa moi fácil para que ti poidas picar algo e que salgas contento, nunha relación calidad-precio moi axustada. Temos os embutidos de sempre, de sempre refírome a calidade de sempre. Sí, nos traballamos todo Salamanca, 100% Claro. todo embutido de Salamanca. Chourizo de cantimpalo, lombo ibérico, xamón de Salamanca e os queixos tamén. Sí, Puro de ovella, semicurado, San Simón, Arzúa, Cebreiro e azul francés. Chamou moito a atención que cando estábamos a piques de comezar a gravar o programa, había unhas rapaces que marchaban, non? Sí. E hai a tapa típica que se repite, tanto en Casa Pepe como aquí, que é o queixiño, os boliños de pan co embutido, non? Que hai que dicir outra cousa, esa tapa aquí ponse dende as 9 da mañá. Sempre, sí. Ti tomas un café e podes pedir esa tapa. Esa pulguiña, sí, Sí, esa pulguiña, ese sí. trociño de queixo e tal, sí. Eso sí. E é tal a calidade do que ofreces e cando marcharon preguntaron de cal era, que queixo era, non? Que facemos cando queremos compralo despois para... Sí, son cousas de que a xente, pois eso, cando un produto lle gusta, pois eso, quere saber de onde sale, non? Tedes ensaladas, que tamén está moi ben. Sí, unhas ensaladiñas, por eso de que non todo o mundo, pois eso, lle gusta a carne, nin o peixe, e así, por vegetarianos, pois damos un punto diferente. Bueno, algunha moi vegetariana non Algunha é, non é, porque tes pero aquí... É que hai o mundo das algunhas, ensaladas sí. hoxe en día xa non é unha cousa aburrida. No, no. Por exemplo, de aguacate, salmón afumado, millo, xamón serrano e salsa rosa. Sí. Esa é unha ensalada xa contundente. Esta pa é- que- sí. Sí, normalmente con unha ensalada desas unha persona sale xa máis Para ou que menos nos con engañemos, isto. non? Para Sí. que digamos, non, eu vou tomar algo lixeiro, unha ensalada. Unha ensalada Claro, normal. e de repente, de repente ensalada. Sí, ensalada. Tes aquí unha que... O sea, perdo a cabeza, de cogollos, pementos asados, anchoas e o meu queixo preferido, que é o queixo do cebreiro. Con queso de cebreiro. O queixo do cebreiro, a min pareceme
o queixo por descubrir nesta terra aínda. Parece mentira que aínda non lle saquemos todo o partido que ten o queixo do cebreiro. O bo queixo do cebreiro, eh? Sí, sí, sí. Agora que conste que o están facendo de moitas maneiras, agora se están facendo con castañas tamén, e a verdade é que é un queixo moi delicioso. E sobre todo con algo dulce ou algo salado, o queixo de cebreiro vai moi ben. A mí gustame que teña un puntiño ácido. Normalmente solen non ter, os queixos de Tomei cebreiro. algún xa que era como parecía que é un queixo fresco granulado. Entón non, pero o queixo do cebreiro bo ten que ter ese toque de acidez. un puntiño de acidez. Se non ten ese puntiño de acidez, perde a súa gracia. Sabes que vou pedila a Contamos próxima, contigo. pero esta vou pedila para min sentadiño tranquilamente, sin cámaras. Moi ben. Despois hai outra de rulo de cabra, noces, piñóns e pasas. Estupenda, esta sí que a máis vegetariana digamos, de todas. Bueno, e a anterior tamén. Sí. Dixamos estorradas, tedes croquetas da casa. Sí, as croquetas, como nós temos, as croquetas nosas son de xamón, 100% de xamón, non as facemos de outra cousa, porque claro, como compramos xamóns todos directamente de Salamanca... Iba a dicir que os xamóns que tedes sería un pecado. Claro, o sea, non intentamos facer de ninguna outra Claro. cousa, o sea, nada, nin queremos compartilas, ni nada, o sea, solo xamón. É que eu pidoche, por favor, que as fagas solamente de xamón. Solo de xamón, facémolas nós, normalmente 3 veces na semana, que as estamos facendo. Tedes un crocate de langostinos tamén, polvo allo con langostinos e gulas, Sí. interesante tamén. A tempura, que xa vimos noutro programa, que ten esa mayonesa con pementos medio... Sí, con algo de curry. Con algo de curry, vale. Curry, ten un toqueciño de curry, vale. a ese toqueciño picante. Moi rica. Estas luriñas están na carta. E despois hai unha parte moi interesante, porque a vida hai que botarlle ovos. Sempre. Sempre, non? Sempre. Cando un se fai a idea de montar un local como este, hai que botarlle Ovos. ovos tamén. Entón dixaches, oye, pois vamos a poñer ovos na Vamos carta. a poñer uns pouquiños ovos. Tedes unha parte dedicada aos ovos, Sí. que a verdade é que están como esquecidos. Sí, o tema do ovo, hai un prato que para min sempre foi maravilloso, que me recorda a miña abuela, que é a pataca frita con ovo e chourizo. O sea, pois eso foi unha cousa... Sí, pois nós intentamos que Eso eso... é... Para min é o mellor plato do mundo. E aparte, eu digo que a día de hoxe, alguén como a min, non? Que está na casa, pero tamén sabe moito, poñense a facer unhas patacas con ovos e chourizo, para min é un drama. Por qué? Vou explicar por qué. Porque entre que fríe as patacas, vale, sacar as patacas, non estamos acostumados a fritir, eu non estou acostumado a fritir ovos, entón aquilo é un drama, empeza a saltar, a tal, bueno, sacas a tal, que si tens que valeirar o aceite, porque tens que fritir o chourizo, o cal, cando xa vas a comer, algo está frío. Sí, algo está frío e xa non está, porque ou te pasaches co aceite ou está aceitoso. Entón, por 9 euros. O sea, que non paso traballo, séntome como un señor, póñeme todo na súa temperatura, os oviños ben feitos, ben ca súa puntilla. Nos de feito non cortamos o chorizo ben enteiro, ben laminado todo, o sea, ben un chorizo enteiro. O sea, nós intentamos facelo eso, que sea unha cousa que che recorde o que che facía tua nai, tua abuela na túa casa. Pois, o sea, hai que vir a... De feito, témolo con patata panadeira por eso, podíamolo facer con patata paja, con patata... No. Queríamolo recordar que era unha cousa como cando a comías ti na túa casa. A mí encántame, os ovos rotos con chourizo e patacas. Foi unha cousa desas polas que me enamorei un poquinho do tema. Aínda que tamén che digo, uns rotos con xamón ibérico e patata panadeira, Non desmerecen. non desmerecen nadiña. Despois tamén tedes de uns rotos con gulas e gambas, uns con trigueros, setas e xamón, e mi madriña, un revolto de trigueros, setas e queixo de arzúa. Sí. É moi interesante esta carta, É diferente, é así un pouquiño que, bueno, teñes un pouquiño do de ti escoller, tes un pouquiño de carne, tes un pouquiño de embutido, tes un pouquiño de ovo, e creo que tamén o último ainda nos vai sorprender un pouquiño máis. É moi de gula esta carta, Sí, é moi de gula, moi de gula, moi de gula. Moi de gula, sí. Mira, despois tedes mar, como dicías ti sempre, os martes, xoves e sábados, sempre tedes ou no menú ou unha recomendación de peixe. Sí, sempre da Praza de Abastos. Da Praza de Abastos. Eses 3 días sempre temos algo da Praza de Abastos. Despois, no. En carta, pero carta sí que tedes peixe, tedes un bacallao Sí. a portuguesa con aceite negro. Sí, é unha cousa que, bueno, como eu baixo moito, bueno, baixaba bastante máis do que baixo ahora a Portugal, pois custoume moito cando me fixeron por primeira vez e tal,
é así como un recordatorio, non? O cando comín a primeira vez, así que a súa aceituna negra, feita moi lenta no seu aceite e tal, e dixemos, oi, por que non poñelo? Por que non ter así un bacalao feito no seu momento? Ten moito de ti esta carta. Ten pasado, porque ten eses ovos da casa, con cas patacas e co chourizo, ten viaxes, e máis cousas que non nos contaches, que seguramente andarán por aí. Que andarán por aí. Polo medio. Sí. En carnes tedes pluma ibérica, con figos, setas e mollo de marmelo. Insisto, esta carta é moi da gula, Sí. Esta carta é moi de pecar e repecar nela, porque é todo moi apetecible. Sí, o tema da pluma ibérica, pois é eso, o tema do mermelo e tal, é para ter uns contrastes de sabores, ser diferente a hora de que te tomes. E salirnos aí no tema da carne, quedarnos ca esencia da carne e sin introducir a pataca. Efectivamente. Por eso, buscarlle un toque diferente. Despois sí que tedes un habano de ibérico con pataca fritida. Con pataca fritida, sí. É unha cousa, pois, o máis común, digamos. E depois a hamburguesa que dicíamos da casa, postres. Os postres que facemos nós, que son variados todos. Mil follas, arroz con leite, un flan de queixo, que é moi interesante. A tarta de queixo que facemos con queixo de cremet, un queixo italiano, pois eso, intentamos variar algunhas cousiñas. E o que hai que facer, mira, o segredo de todo isto é vir aquí. Da igual que o conte. Sí, hai que vir probar e ver sobre todo, ver e disfrutar. Isto hai que facer como nas pelis, non? Cando se trae unha peli que pon de los productores de Titanic ou de los productores de tal, pois isto, o mellor que podemos decir é dos que fixeron Casa Pepe. Sí, de onde se empezou. De onde se empezou, chega Pepe pa allá, que é unha cousa moito máis ampla e onde, por exemplo, nesta barra corrida ou en diferentes mesas, tanto atrás como diante ou en un futuro moi próximo, nunha terraciña fora, nun espazo como moi único para 8 persoas, pois aí poden desfrutar de pratos no menú do día, que está de luns a venres, ou en calquera momento, botando man da súa carta. Sí. Nós facemos que o equilibrio sea igual a carta co menú do día. Tiñas máis ou menos unha posibilidade dun equilibrio normal. É todo estupendo. Pepe. Pois nada. Tanto gusto. Igualmente.